Na accesibilidade universal, respétame sen barreiras. Cando unha persoa con discapacidade atopa barreiras de accesibilidade na súa contorna e ve interrompida ou dificultade a realización das súas actividades, estáse privado da súa liberdade. Como cidadáns e parte da sociedade, nós tamén podemos facer máis accesible a nosa contorna, facilitando que todos e cada un dos nosos recunchos ofrezan solucións ás diferentes necesidades das persoas con ou sen discapacidade. A accesibilidade universal é un camiño cara a inclusión. Sexan cales sexan as nosas diferentes.